Semino, como estás? Esto xa parece un museo. Guapísimo, Bueno, como sempre. Bueno, nos imos a falar porque seguro que a ti na casa, os netos, tal, se preguntan moitas veces, abo, isto para que, non? É que xa temos moitos obxetos que para unha xeración eran habituais que agora xa non serven para nada. Como a estes que temos Calquera, aquí. este teléfono se usa solo para adornar, porque o que ahora mesmo non sería factible chamar por unha cousa desas. Entonces, hoxe, xa vedes o que hai. Fijadesvos o cambio de aquí a aquí, É unha pasada, eh? Ah, Non, é que claro, é un cambio- tampouco con tanto tempo de diferencia. Se che parece, temos, por exemplo, aceite, agora que estamos no momento do frío, onde hai que quentar as casas tamén. Como era isto do medidor do aceite antes? Bueno, os que estades aquí, a maioría deles, non vos dades conta que antes para ir a buscar aceite á tenda ou aos sitios onde se compraba, non había botellas de plástico, había que levar unha botella de cristal. Entonces, se podo pasar por aquí, Por explico suposto, vos ti estás na tua o que casa, é Maximino. isto. Esta é unha das botellas que se usaba para ir a buscar o aceite, vale? Isto que vedes aquí, en todas as casas había unha botella ou dúas. O aceite, pois, se servía en botella. Isto que vedes aquí estaba posto, que vou pasar por este lado para que me vexades, estaba posto encima de un bidón de aceite. Entón, aquí marcabas 3/4, 1 litro, medio litro, poñerlle aquí por esta palanquiña, colocabas aquí para que botara esa cantidad. Entón, dabaslle unha volta a isto, poñes aquí a botella, dabaslle aquí unha volta e salía o aceite, vale? Entón, este era un medidor de aceite. Existía en todas as tendas de ultramarino, porque o aceite viña en bidóns grandes. Entón, non era toma unha botella de aceite, non. O aceite sempre se usaba con botellas de cristal. E cando se deixou de usar, Maximino? Eu creo que a partir dos anos 70 empezou o plástico a funcionar e co plástico xa o aceite viña envasado. De feito, vos sabes que houve un problema aí cos aceites de colza que pasara, porque era aceite a granel, evidentemente. Entón, os aceites hoxe é un lujo, porque a botella ven envasada, é precintada, é preparadita, é unha maravilla. Claro, pero antes non era tan doado. Por exemplo, antes, outra cousa que non era tan doada, pero Maximino, era o da prancha, o de pasar o ferro, non? Temos aí un exemplo, Bueno, claro, como eran antes as planchas, Aquí tedes, isto non é tan vello, pero sí, fai moitos anos. Isto é unha plancha de carbón, que lle metías, isto abría por aquí, abría a plancha, enchíala de carbón aquí dentro, aquí tiña un tiro, como teñen as cociñas hoxe, para que tirara máis ou menos, e quentaba a plancha, o ferro que encía. Entón, podías planchar. Aquí vedes uns carozos, porque eu recordo de neno que o lume se facía de carozos para isto, porque duraban máis e non botaban tanto fume. Entón, se queimaban os carozos ali na lareira, se lle metían aí dentro as brasas e veña a planchar. Pero iso tiña que deixar a roupa perdida, estou pensando, non, Maximino? No, bueno, había outros métodos, agora vou che enseñar outro método. A ver. Aquí temos outra plancha, que se vedes o artilugio é de bronce todo. Isto é unha peza de museo. Que chula, De feito, trouxena do museo da Casa do Patrón, que me a deixaron. Esta é unha plancha toda de bronce. Entón, aquí non se facía lume. Aquí quentábase esta peza que vedes aquí, vedes esta peciña que está aquí? Pois isto se metía no lume. Cando isto se puña ao rojo, pois inllatábase aquí dentro, cerrabase a comporta e ala a pasar o ferro, porque o calor que producía ese ferro que estaba dentro, pois quentaba a plancha. Por iso vos digo que isto xa era cousa máis fina. Aí o que tiñas que calcular é non deixarte... Xa non caía a ceniza como podía caer por aquí. Un anaco de tela, que pasada, etcétera. Que pasada. Bueno, e contame tamén como era antes o da iluminación nestas noites de inverno, que comezaban moito antes, esas luces de carburo, as candeas... O inverno, as noites eran máis largas, xa no verán igual. Como se iluminaba con esta? Estas son luces de carburo. Esta é unha pequeniña, que incluso esta se lle puña unha pantalla para ir na bicicleta. Anda, que chulo. Sí, levaba unha pantalliña aquí, e entonces ti podías ir... O aire non che apagaba, porque o problema de iluminación é que cando facía vento, apagabas a llama. Entonces, como funcionaban estas luces de carburo? Pois había unhas pedriñas que vendían en todas as tendas, unhas pedras azules, que ao cair de auga encima producían gas. Iso chamábase carburo. Pois que sodes máis xóvenes non vos acordades da época do carburo. Pero o carburo foi moi importante en Galicia, fora de Galicia. Entón, aquí, isto é como a cafetera express, que conocedes todos.
Só que é ao revés. Aquí botabas o carburo e aquí botabas agua. Por este taponciño, enchías isto de agua, e iba caíndo unha gotiña encima do gas, da pedra que estaba aquí, e producía un gas que salía por esta boquilla. Aquí prendíamoslle fogo e aquí había unha llama. Se a querer máis alta, pois aquí neste regulador dabarlle máis potencia ou menos. A llama podía subir aquí ou podía ser máis alta ou máis baixa. E isto producía unha luz como pode ser hoxe o gas butano, que alumbraba mellor que todo o resto das que había de gas ou candiles de aceite, porque tamén había aceite. Pero isto que vedes aquí, isto é un suporte para unha vela. Que bonito. Que ocurría con isto? Que cando te ibas a acostar á habitación habría que levar luz, porque había que, normalmente os dormitorios estaban arriba, había que subir ou baixar, entonces había que levar isto. Estos se levaban na man, para que non caera a cera, se collía por aquí, se levaba na man, se puña na mesita de noche, ou nalgún sitio que había na habitación para poñela, mentras te acostabas. Claro, se puño pixama, incluso de noite, se surgía calquera cousa, había que acender o mechero e prender a vela, porque non era decir, dalle a chave da luz, non había luz eléctrica. Entonces, todo isto foi no que nos creamos algúns que nos chegou tarde a luz eléctrica. Entonces, temos uns grandes recordos desto. E que recordos tes? Que che ven á cabeza, Massimino? Pois eu teño varios recordos. Eu, de neno, pois, non había luz, como todo o mundo, nos pueblos non había luz. Entonces, pois xogábamos cas velas tamén. Que perigo, Massimino. Os nenos tamén xogaban, pero era moi peligroso isto, porque xogábamos cas velas, apagala co dedo, a ver que non apagaba, pero queimaba os dedos, claro. O sea que había un montón de xogos que os nenos, sabedes que os nenos sempre perden o tempo a xogar, entonces non perden o tempo, senón que xogan. Entonces, o das velas foi algo que era máis limpio, porque tamén había as luces con gas. Ah, sí? O gas é un petróleo como queroseno, que se botaba dentro de un candil e se poñía fogo a unha mecha, pero botaba moito fume. O gas botaba un fume tóxico. Isto, o fume da vela, todos sabedes como é, non é tóxica, é un fume que cheira un pouco mal, pero para levar a unha habitación ou para levar a un sitio, a vela é moi importante. Así que as velas estaban en todas as casas. E logo... De feito, cando vamos por aí por Europa, a comer en algún restaurante, que aquí non se suelen poñer sempre, poñen unha vela no medio da mesa. Sí, porque lle dá como un ambiente, non? E agora, por exemplo, no Nadal, é bonito, non? A vela non contamina, entonces... A vela que ten é moito perigo na casa, pois se prende, claro, lóxicamente. É raro que non vais comer a un restaurante en Alemania que non haxa unha vela no medio da mesa. É moi raro. Pero é porque non contamina, non é o problema dele. Logo, Massimino, rapidamente, claro, o que significou, bueno, claro, agora temos estes móviles onde temos todo, non? Pero moitas veces nos tes falado da revolución do teléfono aquí en Galicia. Eu creo que ao largo da vida dos que temos máis de 60, 70 anos agora, isto foi a revolución máis grande que hubo. Porque pasar de non ter nada, dispor ter este teléfono que había que marcar aquí co dediño, a chegar a isto eu creo que foi o avance máis grande que tuvimos na nosa era, o sea, neste siglo pasado, porque todo isto empezou no siglo pasado. Entonces, como podedes ver, fijadevos a diferencia de isto a isto. Unha pasada. Isto pasámoslo en 40 anos, que non pensedes que isto vai de 100 anos. Entonces, a diferencia é abismal. E logo hai outra cousiña aquí que non explicamos. E que é, Massimino? Este é un moinho de café. Vamos a ver. Vou non coller para que o vixades. Isto se abría aquí unha portiña, se botaban os granos de café aquí dentro, se cerraba a porta, e se lle daba isto, e aquí abaixo quedaba o polvo de café, neste queixonciño. Isto era o máis lógico. Eu creo que en todas as casas onde se facía vida había un moinho de café. Ao mellor non como este, nin tan grande. Este é precioso. Este tamén é da casa do patrón, é unha peza de museo, pero un moinho de café eran manuales, non había... Maravilloso, Massimino. Cantos recordos nos traes sempre cada semana? Por certo, que esta fin de semana, Massimino, teñe que contar aos nosos espectadores onde vas a estar. Mira que sonrisa se lle pon xa o noso amigo Massimino, que creo que ata temos o cartel da festa onde vas a estar este fin de... Vamos a ver, mañán estamos en Lugo. Facendo? Facendo un encontro de acordeós. Ole aí. Que maravilla. Entonces, para que vexades, vamos a tocar 163 acordeóns xuntos. Imaginádevos o que é reunir a 163 acordeóns. Pois vamos a facer mañán ás 12 do día, en Lugo, na Ronda da Muralla, que é onde está o edificio da Xunta de Galicia,
E pola tarde facemos concurso de grupos. Entonces eso vai ser un récord Guinness. Aquí en Galicia é un récord Guinness. Aquí, en España creo que nunca se 134 persoas aí tocando acordeón, que maravilla. Nunca tanta xente para facer un programa de acordeóns. Entonces, bueno, pois eu vou estar... Pois invitamos a todo o mundo, aí estará Maximino firmando autógrafos, facendo fotos, o que faga, que sí que tes moito fan, Maximino. A mí xa me elixiron para presentar o programa, con todo eso pois é suficiente. Vamos, maravilla, maravilla. Vamos a presentar ali un programa, vamos a facer un programa maravilloso. Así que, os de Lugo, e non os de Lugo, pasade por ali. A entrada é gratis, non hai que pagar nada, nin... Pois aí queda esa invitación, 12 do mediodía, Lugo, grazas, Maximino, porque temos que irnos a Coruña correndo, que é Gracias a última hora. todos vos, hasta sempre. Gracias por escoitarme. Ata sempre, ata dentro duns días, Maximino.